que foron decisivas. Bueno, o primeiro, unha moi mala nova para o fútbol e sobre todo para o Coruxo, que foi a lesión de Mateo Míguez, que non acaba de ter, primeiro non lle chegaba o transfer, agora este problema de lesión, creo que tamén tivo unha xornada de sanción por expulsión, bueno, non acaba de entrar na dinámica un xogador tan brillante como é Mateo. Ademais unha lesión totalmente, eso. Sí, fortuita, minuto 10-15 da primeira metade. E despois esa primeira acción para a polémica. Non sei, algún se o viu na casa, outro como Gerardo estará o vendo por primeira vez. Estamos vendo ese centro, o balón é desviado e o árbitro asubía penalti. Vedes man, non, dabondo para pitar penalti. Non sei se está dentro da área. Mano se ve que le da la mano, yo desde mi punto de vista, pero no sé. Rocío. Sí, si é dentro da área, a mí pareceme penalti, pero bueno. Mosqui. Puedes decir lo que decía Tito, que todas as mans sean Aunque bueno, penalti. lo de las manos ahora cada uno interpreta de alguna manera, porque hoy a nosotros interpretó cosas que no sé. E que pensades desta? Despois marcou o gol Alberto, e na seguinte acción hai ou non penalti sobre Iago. É a seguinte xogada. Para mí un penalti. Aí estamos vendo a xogada, aquí non. Pisao, parece. Sí. Parece que hai un pisotón, sí. Sí, para mí un penalti. Pois... Tamén é verdad, en descargo do árbitro, neste caso, que aquí estamos todos mirando así atentamente para a pantalla, tiene que verlo en el hai momento. que verlo dúas, tres veces para saber que é penalti. Décimas de segundo é moi complicado ver eso. Foron as dúas xogadas, ese penalti que se pitou na área do Boiro, que transformou Alberto, ese penalti que non se pitou na área do Coruxo, ou ese posible penalti que non se pitou na área do Coruxo, e despois o partido moi parello, un partido que puido caer para calquera dos dous lados. Vimos oportunidades como esta de Manu Rodríguez, outra de Romai. A verdade, Mosqui, moito equilibrio. Completamente de acordo contigo. Eu creo que na primeira parte o partido estaba máis donde quería o Coruxo, non? Pero na segunda parte sí que se igualou máis, o Boiro deu un pasiño pa diante, cos riscos que ten, que che pillen así como estaba xogando o Coruxo un pouco con espazos. Sí que na segunda parte se igualou un poquinho máis, non? E aquí estamos vendo outra xogada, non entrou entre os mellores goles da xornada, pero non estivo mal ese detalle de Pedro Vázquez, que chegou diante do porteiro, fíxate o nervioso que se puxo. Moi nervioso, sí. Como Panenka. Aí estamos vendo o pase, posición correcta de Pedro, e despois esa picada, aí fermosísima de Pedro, ao final gañou o Coruxo, que non o facía dende a segunda xornada. Bueno, Rafa, que valoración pasa a primeira victoria na casa do Coruxo? Pois como non pode ser de outro xeito, é unha bendición, non? Unha victoria igual de traballada que de necesaria, e a verdade é que ainda que poidera parecer, non? Porque o marcador ao final, o 2-0 pode determinar, ou podría determinar que foi un resultado cómodo en ningún momento, porque a verdade é que o Boiro co empate xa de algún xeito o partido estuvo máis no rigor táctico, pero cando se veu na desalentase é certo que dou un paso adiante, e os últimos 15 minutos de primeira metade nos someteu bastante co balón no noso campo, e na segunda parte, pois a verdade é que achegouse a nosa área con intención de empate, e xa digo, para nós unha victoria traballada, do noso punto de vista, lógicamente merecida, e sobre todo a día de hoxe moi necesaria. A nova contrariedade do Mateo, non? Bueno, non salimos delas, tamén evidentemente todas estas cousas funcionan un poquinho na nosa psique, non? Porque tiñamos tamén un xogador que recén sale de unha lesión como Camochu, en algún momento podería ser un cambio tamén, pero a posibilidade de facer o segundo gol de algún xeito nos permitiu xestionar un poquinho a posibilidade de que este xogador poida ter máis tempo, non, para consolidar a súa recuperación, e nos deixamos outra vez abocados ao que non desexamos, non, que as lesións que nos castigan a máis, nin tan siquiera as lesións que se producen sempre no primeiro cuarto de hora, o que che fan facer un cambio prematuro, que seguramente na parte final do partido moitas veces sempre o botas en falta, pero bueno, a lectura positiva é que os compañeiros que están no banco salen en institución de outros compañeiros, salen, o fan ben, de algún xeito acreditan que
o seu traballo tamén é recoñecido no día a día e pois hoxe pois temos a oportunidade de volver a demostrarlo. Rafa, el equipo estaba necesitado de ganar, marcamos el primero de penalti e instintivamente el equipo atrás. Pois sí, a verdade é que sí, non? E seguramente se non conquerimos o segundo, entramos na fase final do encontro, últimos 10 minutos con un 0, seguramente esa mesma psicosis nos xogaría, pois, por lo menos a nivel mental, voltar a lembrar, non? Os últimos minutos dos partidos aquí no Vao, cando os equipos rivais se levaron botíns importantes nos últimos minutos do partido, incluso un tempo engadido, pero hoxe, xa digo, creo que estivemos moi ben. Para min é importante tamén a suma importante de que levamos 2 partidos deixando a porta a propia cero e a verdade é ese o camiño, non caixar e a partir de aí ir medrando no partido. Hoxe é certo que tivemos mellores fases de xogo seguramente cando tivemos que buscar o gol, despois do gol tamén é certo que por empurre do Boiro, porque deles tamén é un equipo que sabe facer o xogo co balón, ao pé, en definitiva o partido equilibrouse, pero bueno, penso que hoxe traballamos moi ben. 3 partidos, 5 puntos, punto de inflexión hacia arriba ya. Bueno, punto de inflexión hacia a seguinte posibilidade de victoria. É certo que cando ti estás nunha serie de resultados negativos, o seguinte partido che parece o Tourmalet. Cando ti estás nunha serie de resultados positivos, seguramente o Tourmalet che parece, pois eso, unha etapa plana. En definitiva, as sensacións anímicas son sempre moi importantes. Nos nese sentido, pois creo que controlamos bastante ben a emoción dos bons e dos malos resultados, que gestionamos con inteligencia e, bueno, todos sabíamos que levábamos 4 empates de 7 partidos disputados que parecían que eran pouco botín, pero hoxe se veu que a posibilidade de engadirlle 3 puntos con unha vitoria fai poñelos en valor. Sí, a verdade que sí, que foi un partido moi igualado, sabíamos que iba a sufrir de riso, pero bueno, unha situación puntual aí na primeira metade, pues bueno, decantó que o marcador se pusese a favor do Coruso, e lógicamente o Coruso pues, un escenario idóneo para defender, contraatacar, nos levamos o peso do partido, pero non fomos capaces de facerle ocasións claras, ¿no? Entonces, bueno, ao final ese segundo gol pues, prácticamente salió por rematar o encontro. Que che comentan os xogadores a xogada do penalti, a xogada de non penalti a Iago? Non, a verdade que non te preguntei porque non podemos hacer nada, por moito que me comenten, non vamos a cambiar o resultado, ¿no? Agora mesmo. ¿El resultado justo? ¿Cómo? El resultado así. Lógicamente, si ganó el Corujo es porque ha hecho 2 goles y nosotros no hemos hecho ninguno. Yo creo que el cómputo general del partido pienso que ha sido un partido igualado. En cuanto a juego, lógicamente, ellos han puesto por delante en esa jugada y cuando te pones por delante en esta categoría tienes mucho ganado, ¿no? Porque el equipo rival luego tiene que exponer, tiene que irse arriba y el Corujo pues, tiene buenos jugadores para contraatacar. Y bueno, y luego pues nos hemos encontrado con ese segundo gol. No sé si es justo o no es justo, pero ellos han hecho 2 goles, nosotros los acercamientos que hemos tenido no los hemos materializado y al final tenemos que irnos con la sensación de poder haber hecho más de lo que realmente hicimos.